¿Quieres estar al día de lo que pasa cerca de ti? Líder. Pois seguimos adiante con máis contidos. Verdade que hoxe tivemos un batiburrillo aí de contidos. Todas as entrevistas as temos en Facebook Live, as que son vía telefónica. Por exemplo, Fernando Pérez, responsable de promoción internacional da Cámara de Comercio, que non puido vir ata os nosos estudios, pois en nada en iVox, e tamén ese resume do que nos contou en radiolidersantiago.com. Temos que congratularnos, isto é un grazas a todos vos por entrar en radiolidersantiago.com para conectar coa realidade da emisora, as entrevistas, os contidos, as novidades, os concursos, pero tamén para o comercio, que lle botamos unha man de visualización nas nosas redes e na nosa página web, 14.000, 16.000 lectores diarios, que nos parece unha auténtica cifra maravillosa que intentaremos batir cada día. Estábamos falando diso, estábamos falando de cifras aquí antes de entrar en directo. Gonzalo Louzao, alcalde do Concello da Estrada, benvido. Moitísimas grazas pola invitación e un placer para min estar aquí e compartindo pues, esta radio, estes minutos de radio aquí con todos os ointes. Bueno, ointes e que xente que nos ve tamén. Que nos ve tamén. Como chegou a Santiago? En coche, por autoestrada, en estrada? Coche, Como non puiden ir por todo o tránsito da G59, vale, que é esa vía que está en fase de construcción e que, bueno, ese eixe vertebrador que é a capital de Galicia, xunto ao Concello da Estrada, e onte precisamente que compartindo un rato distendido co presidente da Xunta, con Alfonso Rueda, pois me comentaba de que no primeiro tramo, no primeiros 3 meses do ano próximo, de 2025, pois se licitará pois o que será a chegada oficial á Estrada. Por tanto, estamos moi felices. E como cheguei á Estrada? Pois en vehículo, percorrendo o tramo que está construído da G59, pero moi prontiño teremos esa arteria principal que vamos a ter conectado ca cidade máis importante de Galicia, que a súa capital, e tamén pois con aeroporto, con ca P9, con todas as vías que é moi importante para a industria, para a poboación, a canto tempo estaría Santiago Estrada, a 10 minutos podría estar aquí en Radio Líder. Pues mira, 10 minutos, dentro do Concello. Que dentro de pouco xa o teremos máis habitualmente por aquí, porque será un por tempo non teño excusa. Bueno, é verdad que compartía a mesa de mantel unha reunión. Que foi o bueno, onte tuvemos algo distendido os veciños, ademais temos unha fantástica relación. Eu creo que a política municipal ademais nos acerca, entre a administración se nos acerca aos veciños dunha maneira moi próxima. Os veciños de Vedras, onde celebraban o festivo local das festas do patio de Ponteulla, e nos achegamos, bueno, pues varios compañeiros, ao final somos todos compañeros que temos as mesmas necesidades, os mesmos problemas, e está moi ben que compartamos tamén pois esas festividades para arreglar problemas realmente, porque cando estamos en ese momento pois tamén arreglamos moitos problemas que son comuns para todos e aproveitamos para xestionar oportunidades que nos xurden no día a día para os veciños e veciñas. Falase de política nunha reunión chea de políticos. Inda que eu xa digo, neso somos un pouco coñazo, calquera que se sente con nos xornalistas tamén teñen esa fama. Pero sí, falase de política, falase un pouco do día a día, da vía tamén porque temos confianza, e ao final, bueno, pois o que intentamos é que se temos un problema en mente que nos preocupa, que nos trasladaron os veciños, pois intentamos xestionalo nas oportunidades que temos. Alcalde, como vai a vida na Estrada? Cambiou bastante a miña nos últimos 5 meses. E decíamos ahora fora da antena que cumplín o día 20 5 meses, e sí que, a pesar de levar 5 anos como concelleiro, eu levaba urbanismo, levaba eventos, mercados, obras, rural. Bueno, xa levaba unha concellerías de movemento tamén. Movemento. Un concello de 51 parroquias que leves rural ou que leves obras ou que leves urbanismo, pois xa levas material bastante, xa eres un concello de dedicación total. E agradecido polo anterior José López Campos que confiara en que xestionara pues, esas responsabilidades importantes para un goberno que capitaba en Abel, e que estábamos, bueno, pois un equipo perfectamente engrasado e ben capitaneado por un gran líder que precisamente por ter ese gran liderazgo, esa boa xestión e eses 13 anos de mandato. É que estivo tempo, Moito tempo, e estaban camiñado para culminar en ese 4x4 que fora eslogan de campaña para 16 anos de transformación da estrada, do urbano e do rural. E, bueno, pois, as eleccións autonómicas cambiaron un pouco o rumbo en ese momento porque, bueno, pois precisamente por esa boa xestión, pois foi chamado polo presidente da Xunta a que ocupara ese cargo na mesa onde se toman as decisións de Galicia, da comunidade. Como foi ese momento, alcalde? Ese momento de foi moi rápido. O alcalde
claro, en fin, houbo moita chamada, moita reunión, entendo, neses días, non? Bueno, eu digo que foi moi rápido, o presidente, sí, o presidente polo que conta o xa o conselleiro, pois xestionou todo nos últimos días na que foi a toma de posesión esa semana. Así se trasladou aos medios e foi así. Sí, foi así. E en eses días falou con todos os que quedaban e falou cos convidados a formar parte do goberno. E dos que máis se resistiu foi o meu xa exalcalde, o meu amigo José López, no cal, bueno, pois é certo que os estradenses nos fan, somos un pobo pois moi amable, pois nos fan unha vida que estábamos, pois que os vivíamos ben, e que eu reconozco que sigo pois encantado nas novas responsabilidades, pero sí que José pois era unha persona tremendamente querida, e foi difícil tomar a decisión, aínda que, bueno, que eu creo que está contento no foro no que está, además nunha consellería fermosísima onde está defendendo pois, os valores da cultura galega, da lingua da xuventude que tan ben transmite ele, que tamén representa. Por lo tanto, bueno, pois foi en eses días nos cales, pois bueno, eu formei parte desa no coñecemento desa decisión o sábado, xunto cos meus compañeiros, e a partir de aí, pois, entre o sábado e a última hora domingo, pois tivemos que artellar o que fora a sucesión, porque tuvo que renunciar a alcalde o domingo a última hora para tomar posesión o luns a primeira hora. E, polo tanto, ir libre de cargas e cargos para a nova responsabilidade na Xunta de Galicia. Agora falamos deses 5 meses que dá tempo a facer cousas, ou non, agora o valoraremos, pero se estivera noutra punta do mundo, alcalde, como un veciño máis, tivera que definir a Estrada a alguén que nunca estivo en Galicia, nunca estivo en a Estrada, que valores, que destacaría do seu concello? A ver, destacaría que somos un dos concellos grandes de Galicia, máis de 20.000 habitantes, 51 parroquias e 473 lugares, o que nos sitúa como concello de máis núcleos de poboación de España. E, por lo tanto, temos que ser conscientes da realidade física que temos, un rural moi extenso. Esta é a definición de expansión e de extensión. De extensión, non en metros cadrados, que temos concellos que son máis grandes, como a Fonsagrada, ou incluso o concello veciño de Lalín, que ten lixeiramente máis metros cadrados que nós, pero nós temos máis núcleos de poboación, por lo tanto, máis necesidades as que atender e máis exixencia, porque cada veciño ten a súa problemática no seu núcleo, na súa porta, e temos que ter esa sensibilidade. Eu creo que neso somos os alcaldes conscientes de que temos que ter esa sensibilidade para atender cada problema concreto en cada un dos puntos nos que nos reclaman atención. Por lo tanto, bueno, pois a atención dun municipalista de pro é de atender cada caso individual, e iso que implica que como temos a Champions de núcleos de poboación, pois temos que multiplicarnos e temos unha exixencia grande, e esa foi a miña adaptación en estes 5 meses, que é entender a radiografía importante de todos os temas que queremos surcar con esa travesía en este mandato, marcar cales son os puntos aos que queremos chegar, e depois tamén atender eso que podemos chamar esas pequenas cousas que son moi importantes para o día a día e que se espera desta administración cercana que somos os concellos. Que moitas veces os políticos van por un lado e o veciño quere esas cousas pequenas que non teñen tanta relevancia no organigrama de importancia do día a día, de dosier ese proxecto, pero é xestión. 5 meses, que balance cunha soa palabra? A ver, como resume 5 meses de alcaldía o actual alcalde nunha soa palabra? A palabra igual é equipo. Equipo. Sí, eu creo que os personalismos non funcionan, eso tamén se demostrou con un gran líder como tiñamos con José López a cabeza, que deixou un equipo que sigue funcionando con velocidade de cruceiro, que nos arroupamos uns aos outros, e que calquer líder que se precie, se non o acompaña o equipo tanto co capacidade de traballo como tamén con capacidade de aunar forzas, non funciona. Por lo tanto, o resumo para mí é o equipo, equipo de xente que leva 13 anos máis dos que leva eu, porque eu cumplín 5 de concelleiro, que acolla a unha persoa máis nova que eles para formar parte dun proxecto político, e equipo tamén coa xente que se incorporou pois cos cambios que houbo para asumir novas responsabilidades e con enerxía renovada, pois que lle déramos este impulso a este mandato, que eu creo que ademais a xente nota, que nos ve con moita ganas de traballar, con moita veteranía, con moita entusiasmo, e xa cas ideas claras de que son os proxectos importantes e cas ideas claras de coñecer pois, o territorio, a poboación, e que nos coñece, e que sexamos capaces de identificar necesidades pequenas e grandes que temos por eses 473 lugares. Sí, xa dimensionou o Concello da Estrada, un concello importante, relevante e demais. 5 meses.
Que se din pronto. Sí, radiografía, análisis, collerlle o pulso, bastón de mando e demais. Cara onde vai a Estrada? Cara onde quere ir? En que situación está? Que hai que remexer, que hai que renovar, que hai que mudar e que hai que potenciar porque está indo ben. A ver, eu creo que os eixes estratégicos, os importantes xa saleu nos primeiros minutos desta entrevista, que é a arteria que nos vai dar esa vida, esa sangue para o noso crecemento, vai a ser esa AG59, o cal, pues xa o anterior alcalde... É importante iso, a José comunicación. Claro, as comunicacións para un pobo, para competir en industria, para competir en poboación, para competir en ser unha das vilas importantes de Galicia, pois, inda que agora estamos ben comunicados, pero esa sensibilidade que nos chegue unha autoestrada gratuita á porta do noso concello, á porta do noso polígono industrial, pois vai a ser esa arteria que nos vai a dar o gran salto e que quizáis pois, xa tiña que haber sido durante hai bastantes anos e que agora estamos nunha realidade que xa vai a chegar. Con eso, felices de que é unha realidade, e ademais temos que complementalo con máis cousas. Estamos traballando para a ampliación do polígono industrial, que vai a ser o seguinte salto de que se temos unha vila, se temos un rural que queremos dotar de servizos, pois temos que ter traballo, oportunidades para as que somos estradenses. Eu son moi feliz de traballar no que me gusta, de traballar na miña vila e de poder facer o meu futuro na miña vila porque teño oportunidades no Concello da Estrada. Que profesión ten vostede? Xa que estamos... Bueno, eu estudei Ciencias Políticas e estou no na miña salsa. É verdade. Pero sí que me poño na singularidade de moitísima xente da miña xeración, das xeracións futuras ou das xeracións pasadas, que tiveron que involuntariamente, se voluntariamente, pois felices de que encontren o seu espacio en outro lugar, pero sí que obriga, se é por obriga, porque non hai traballo, porque non hai empresas, pois é unha moi mala noticia para os que teñemos responsabilidades e que queremos o avance do noso pobo, do noso municipio. Por lo tanto, eixe estratégico, unha vez que temos comunicacións, o seguinte pata é ter solo industrial para que... Hai interese de empresas? Hai notificación de interés de solo e demais? Das primeiras visitas que tiven como alcalde foi de empresas locais que queren ampliar e tamén de empresas que se queren achegar á Estrada, que o ven como unha gran oportunidade, e eu creo que ademais, se temos empresas motoras, van a traer empresas auxiliares e, polo tanto, xa digo, ampliación en postos de traballo, en oportunidades de traballo, polo tanto, polígono industrial que vai a ter a autovía G59 na mismísima porta. Iso son oportunidades laborais. E despois, se vamos a ser un motor de atracción de oportunidades e ademais con unha vila cargada de servicios como as grandes cidades de Galicia, tanto a nivel cultural como servicios sociais, como servicios de conciliación para novas familias, temos que ter espacio para novas vivendas, e para eso a administración primeiro tuvemos un plan xeral. A segunda parte é estamos facendo desenvolvementos urbanísticos no casco urbano, fíxose e xa hai o solo a disposición co solo do que chamamos o R06, que é onde se construiu o Mercadona, para vivenda unifamiliar, para vivenda colectiva e para vivenda de protección oficial. E para eso a vivenda... Está o solo xa a disposición? A disposición, xa temos o solo público que lle puxemos a disposición. A primeira visita que fixen á Xunta de Galicia foi á Consellería de Infraestructuras e Vivenda, e en eso tratamos a G59, e o segundo dos puntos foi tratar a cesión gratuita do Concello da Estrada do solo que ten en vivenda pública para que sexa o IGUS, o Instituto Galego de Vivenda Solo, o que construa unhas entre 50 e 60 vivendas que, para arrancar, para poñer a primeira pedra. Agradecemos moito a sensibilidade que tuvo a conselleira María Martínez, e en eses primeiros días que foron para min e para ela, fixo o seu compromiso material de que a Estrada fora un dos espacios onde se van a construir esas vivendas de protección pública, de promoción pública, e que van a atender tanto demanda de vivenda como tamén esas familias con menos recursos que máis necesidade teñen para ter, e que queremos que se cheguen á Estrada e que se empadronen no noso municipio para seguir, xa que somos deses concellos que temos 20.000 habitantes, pero lixeiramente superior ao umbral, que fagamos políticas que incrementen a poboación e que sexan útiles. Crecer tranquilamente ou dar un cambio de rumbo importante? A ver, a crecemento... Que idea de crecemento ten o crecemento nos concellos de interior de Galicia, ou de interior ao final a España vaciado, que se chama de interior, os que non estamos na cornisa,
bueno, pois os crecementos xa son, inda que sexan leves, pois son grandes noticias. O último ano sí que crecemos lixeiramente, posiblemente porque pois tamén veu xente xoven a vivir, tivemos unha incorporación de poboación por parte dunha residencia privada, ou tamén pois moitos emigrantes que volven, que retornan ao noso municipio. Pero non nos podemos conformar con eso, por eso claro. as alicerces para ese crecemento quizás sexan oportunidades laborais, oportunidades de vivenda e comunicación, son os alicerces para o crecemento e, polo tanto, o crecemento é ese eixe estratégico que queremos marcar como todo fin. E tamén, pois, depois apostar por, non solamente por este eixe vertebrador que é o casco urbano, senón tamén por apostar polo noso rural, 51 parroquias. A nosa beleza máis grande están as parroquias a nivel turístico, a nivel poboación, a nivel patrimonial, a nivel natureza tamén, pois polos cambios que temos desde a parte sur con esa montaña da Rapa da Revesta de Sabucedo hasta a parte norte que temos o río Ulle con o noso salmón. Bueno, pois é un concello de contrastes en tantos a natureza suma, tira, neste caso. suma. Sí. E apostar polo rural, pois é un alcalde de rural como ten agora mesmo o Concello da Estrada, e creo que ademais os veciños o notaron que tiña unha sensibilidade. Eu son da parroquia de San Xorxe de Cereixo, unha delas. Hai que nomeala tamén. Sí, patriótico, ademais. Está ben que sería malo que, bueno, que non presumira do meu entorno e das 51 parroquias que temos e as cales, bueno, pois eso sí que creo que se notou, que teñan un alcalde de sensibilidade rural para entender cales son os principais problemas, para apostar por eles e para solucionalos. E principalmente aquí temos dous. Un é de aposta importante do Concello, que é mellorar en vías de comunicación, e a outra tamén é de lobby por parte do Concello ou dos veciños, que é de que as comunicacións a nivel de internet ou telefonía, pois que sexan, pois que demandemos que teñamos pois unhas comunicacións do século XXI e que, bueno, pois todos os núcleos, sempre que se poda, claro. Sempre que se poda, efectivamente. Entonces eso importante presión de futuro. Que moitas veces precisamente aquelas zonas da nosa contorna, eses 30 concellos onde chega o noso sinal, hai determinados núcleos máis urbanos, moitas veces esas críticas de o rural tamén existe. Non se vai escutar isto entón no Concello da Estrada, porque o rural vai ter un compromiso do grupo de goberno. Compromiso total. O que pasa é que tamén é certo que estamos traballando moitísimo en cada núcleo de poboación. O que pasa é que cando facen un núcleo non se ve no núcleo, ni siquiera no núcleo do lado. O do lado están facendo aquí e aquí non. E aquí non. Entonces é complicado de xestionar para que se note, non é como cando... Sí que é certo que a veces os políticos de forma estratégica din unha obra no urbano ve a todo o mundo e é políticamente rentable. Din que suma máis votos. Suma máis, claro, pero temos que ter a consciencia de que non podemos ir ao quilo. Non podemos ir ao voto. Por lo tanto, o que temos é que ir aos servicios e o que fai é que a implicación no rural sexa millonaria e que sexa dun traballo de tempo para apostar por cada núcleo de poboación e para apostar polas necesidades máis importantes, indo priorizando polas acheas que nos fan. Tamén vamos a presentar moi prontiño unha figura que está arreglada, que é a do alcalde de barrio, que vai a conectaros moi ben cas necesidades e que as prioridades de cada un. Existía antes na Estrada? Existía, pero foi perdendo peso, foron desaparecendo. Alcaldes pedáneos, non? Alcaldes pedáneos, é dicir, xente que coñece moi ben a realidade, que de forma desinteresada pois é esa persoa cercana ao cal os veciños se achegan e coñece a realidade pois, tanto das familias como das cuestións de dependencia, como da realidade de obras. Eso é ser o veciña máis pedichón. É ser o... Sí, pero necesitamos ese veciño, porque onde hai alguén que pida que tire, pois fai que nos activemos e que coñezamos moi ben a realidade de necesidades que temos en cada unha das vivendas, en cada un dos núcleos, en cada unha das parroquias. É a Estrada un concello xoven, maioritariamente de maiores. Como é a poboación? A ver, a poboación é certo que temos en torno agora vais chegando xa a un 50% de peso do rural do urbano, gañándolle peso ao rural, porque a poboación do rural é máis envellecida e a poboación do casco urbano é máis nova. Por lo tanto, temos unha media... 50-50 en todo, sí, mitad-mitad. Estamos aí, mitad-mitad. E temos que ter pois esa singularidade das necesidades para os máis maiores, das necesidades para os máis xóvenes e da aposta polas dúas realidades que temos do rural e a aposta polo urbano. Mocidade.
Que pode facer un mozo? Pode desenrolarse, pode divertirse, ten ocio, ten actividades, ten deporte, ten infraestructuras, e depois imos cos maiores. Pois mocidade, a ver, das apostas grandes que temos en este goberno... E as familias, tamén sí, o vou meter tamén na o metemos mocidade. no medio, pero quizáis das apostas máis sinérxicas que temos é a nivel cultural e a nivel deportivo. A nivel deportivo, máis de 1000 persoas están inscritas nas nosas escolas deportivas municipais, cunha oferta moi ampla de case calquera deporte que nos podamos imaginar. Por lo tanto, bueno, pois máis de 1000 persoas que están facendo deporte en idades de escolarización pagadas ou subvencionadas polo Concello da Estrada. Ajá. E, por tanto, estamos invertindo en valores, estamos invertindo en saúde, estamos invertindo en mocidade e tamén o facemos a nivel cultural coas diferentes apostas culturais que tanto están aprendendo. É moi vivo. Culturalmente vivo, como sí. Musicalmente, como cun conservatorio de música, como as diferentes apostas de música tradicional, como teatro, como música, como, bueno, pues diferentes apostas que fan que teñamos un mundo cultural moi vivo e que sexamos tamén desas apostas culturais co teatro principal e coas diferentes apostas que facemos tamén polo rural, que iso non é invención miña, que foi xa dos anteriores e que levaron o teatro, que levaron pois a cultura ás parroquias e que vamos a reforzala e que estamos vendo cos orzamentos municipais do ano Sí, que ven buscar un como oco reforzalo para que o rural tamén teña unha programación totalmente viva e que viva moi ben. E ese é un pouco dos eixos estratégicos para que teñamos unha vila viva e que teñamos pois unha mocidade pois implicada con valores e con moitísimas oportunidades. Ben. Tamén oportunidades para o comercio, para aquel que quere emprender, levantar a persiana, baixala cada día, non sei se axudas, pero sí comunicación ten que haber, non, entre o comercio E que somos a capital tamén, unha capital de comarca, tamén. Capital no cal pois recollemos no noso casco urbano con esa capital comercial pois non solamente a xente da nosa vila, non solamente a xente das parroquias, sino tamén recollemos os concellos veciños que fan que bueno, pues que o comercio pues sexa un dos nosos motores a nivel empresarial e aposta polo comercio pues tanto coa aposta da Asociación de Comerciantes como tamén cos creadores de novas empresas que tamén temos subvencións municipais, ademais das que se suman a nivel autonómico, pues fai que, bueno, pues que non é tan fácil, non é un momento fácil polo que nos comentan, porque o pequeno comercio sufre cos cambios asfixiaos, alcalde. Asfixiaos, vostede o sabe, sí, asfixiaos por todos lados. Por os cambios que temos a nivel de comercio, de cambio de venta electrónica, das comodidades que nos ofrecen a tecnoloxía, pero creo que a singularidade do comercio a nivel de cercanía, a nivel de bo produto, a nivel de poder tocalo, pois fai que, bueno, pois que na Estrada, pois que as apostas que facemos de dinamización, de axuda, de, bueno, pois de todo o que nos piden, pois fagamos de que se reduzcan os impactos que teñen pois estes cambios importantes no comercio. E na hostalería, que tamén pois é unha parte moi importante. Moi importante que a mellor quizáis hamburguesa de España, cuidado. Sí, que aí está. Entre outras cousas. Que lle damos os parabéns a nosa hostalería porque aí están aguantando efectivamente, temos dentro de toda a hostalería a mellor hamburguesa de España que temos que presumir dela. Agora falamos de maiores, de saúde, que a saúde é o primeiro, pero antes sigue sendo sinónimo a Estrada Moble, a Estrada Feira do Moble acaba de celebrarse. Feira con máis expositores, con máis visitantes. Vamos, que non sei cantos anos ten a Feira do Moble. 36, ten máis camín. Eu cumplín 30, así que imagínate o que é... Ten 30 anos vostede. Sí, xusto. E a feira 36. 36. Que... Decíamos outro día que se sinte vir a inaugurar un dos buques insignia da Estrada e tendo menos anos do que dos seus creadores, da propia feira. Bueno, pues acabamos de pechar este certame que pechou este domingo, fin de semana grande do Moble da Madeira na Estrada, con ese gran escaparate que quizás foi mudando tamén, como falábamos do comercio, pois foi mudando porque o Moble da Madeira na Estrada, quizás co cambio de conducta, de cambios do moble, de gustos, pois foi evolucionando da propia industria, foron evolucionando hacia o sector que lle chaman do contract, que é pois sair a máis alá de que che veñan a unha exposición a comprar pois un moble feito a medida e buscar amoblar horizontes pois como hotéis de grande luxo por calquera parte do mundo, como buques de cruceiro, como tamén embaixadas, como bueno, pois digamos ou firmas como Zara, que podemos poñerlle nome e apelidos, que a gran industria motora do noso municipio, que é Martínez Otero, pois amobla calquer parte de moble de decoración de todas as tendas de Zara, de Inditex, bueno, pero máis concretamente de Zara. En calquer parte do mundo teñen esa exclusividade. Por lo tanto, bueno, pois están mellor que nunca, e o que nos trasladaron á industria foi que querían ter os mellores profesionais, e para eso estrenamos tamén en este mes de setembro
da man da Consellería de Educación, de formación profesional, dos mellores talleres para a madeira e das mellores aulas que abren novas instalacións e que van a crear pois os mellores carpinteiros profesionais da madeira que van a levar non solamente a estrada a calquer punto da carpintería, sino tamén aos mellores carpinteiros que van a formarse para todo o mundo. Por tanto, bueno, estamos de noraboa porque a industria estradense está no mellor punto e a feira quedouse un pouco nesa antigua visita a medida que, bueno, que os mobleiros da estrada non participan tanto, pero sí que sigue sendo ese referente da estrada. Un 10%, o link que se aumentou as visitas con respecto ao ano anterior. Sí, acabo de lelo, igual tamén gracias aos medios de comunicación como vos, que fan que despertemos esa necesidade de visitar a estrada, que foi unha oportunidade maravillosa para visitar a feira. Unha volta, claro, unha volta, ves as tendencias de decoración, ves as tendencias de descanso, as tendencias de mobiliario, e tamén visitas a estrada o comercio e hostalería que estivo a rebosar en este fin de semana. Bueno, os maiores, como facemos que a vida dos maiores da estrada sexa mellor? Tamén, pois eso, centros de saúde, estamos ben, estamos cerca de hospitais relativamente onde poder enfrentarnos a unha doenza un poquinho máis especial. Maiores e saúde, alcalde. Bueno, ao final, o que nos piden os maiores é, efectivamente, mellorar en saúde. Temos tamén o mellor, se tiñamos a mellor hamburguesa de España, temos o mellor centro de saúde de España. Eso, os premios Best in Class, que son os premios que recoñecen os mellores profesionais no que ten que ver coa atención primaria, deronlle un total de 7 recoñecementos hasta que xa non se podían levar máis. E, polo tanto, agora xa non pode ser o mellor centro de saúde de España porque unha vez que chegas ao máximo, xa non pode repetir. Nos echaron por abusones, que diríamos nun tempo, ¿no? Xusto, entonces estamos un pouco tristes porque non podemos seguir sendo, pero xa temos o mellor recoñecemento que podemos ter, que é o do cidadán, que ve que ao final con ese tipo de premios fan que valoremos o que temos, que moitas veces porque tampouco andamos comparando, non andamos paseando polos centros de saúde, pero valorar os profesionais que temos e ademais agora estreando tamén un maravillosa instalación que se dotou na zona da Baiuca, estamos en construción dos xulgados para unha zona de xulgados fantástica. Tamén temos ese ambulatorio que está funcionando desde hai 2 anos e tamén esa segunda gardería que facemos que teñamos esas cubertas todas as plazas que temos de demanda. Por lo tanto, unha zona de servicios que se suma a ese centro de saúde, que temos centro de saúde na nosa capital, na Estrada, pero tamén temos 3 centros de saúde polo rural. Temos, polo tanto, esa cercanía, eses profesionais, esa dotación de servicios que fai que en 3 puntos estratégicos de tanto rural que temos, que teñamos esa cercanía do centro de saúde. E o nomeou tamén garderías e demais, a conciliación que fundamental fai que para un poda traballar, poda ir e demais. A educación tamén. Non sei se houve algún tipo de Isto do inicio do curso, algún tipo de protesta, algún tipo de centro que non poida operar con normalidade, quizáis por falta de docentes, non sei. Todo en orde. Fixemos unha planificación, ademais foi un curso de estrea, non solamente polo que falábamos das novas instalacións para a formación profesional no que ten que ver co ciclo da madeira, senón tamén un curso de estrea porque iso obrigou a reubicar a realidade social que había nos diferentes centros da ESO, e estamos estreando que a ESO vai a mudar do centro de formación profesional que agora gaña peso con formación profesional máis ampla, e vai a mudar para ir ao IES número 1, que agora leva tamén nome de Avelina Valladares, polo tanto estreamos tamén nome nun centro que xa existía e reubicación do que ten que ver cos diferentes alumnados, que vai ir de forma paulatina, e os que entraron este ano en primeiro de ESO arrancan este ano no IES número 1 e por ano que ven ir a segundo de ESO, e así hasta chegar ao cuarto de ESO, que trasladaremos toda ESO para ese centro, xunto co García Barros, e reubicaremos mellor que a radiografía que temos agora social, para que teñamos a formación mellor aproveitada e de estreas que estuvemos e sin ningún tipo de incidencia, porque foi da man da comunidade educativa. Pois un par de reflexións xa para rematar, alcalde. O Concello, nas súas entrañas, goberna o Partido Popular con maioría? Maioría absoluta, 13 concellos de 21. 13 de 21. Eu creo que moi felices pola acollida que temos no municipio da Estrada. Eu creo que tamén, fai que a cercanía que temos para coñecer ben as realidades sociais, as problemáticas que temos, non solamente esperar a que veñan ao Concello, que temos as portas abertas para escoitar a todo o mundo e intentar solucionar,
Da mellor forma que podemos, que nunca é como queremos. Se os primeiros interesados son os cidadáns cas súas peticións, os segundos somos nós porque queremos colmatalas. E moitas veces, bueno, pues os recursos son os que son. Pasamos tamén unha etapa complicada a nivel económico, todos os concellos, non solamente o Concello da Estrada, pola exixencia que tivemos de financiar por fondos europeos, tanto para a EDUSI como tamén para inversións en IDAI que tivemos pues, para cambiar en cambio enerxético a reforma do alumeado. Un gran proxecto transformador, pero que nos implicou uns custos en tesourería que nos ralentizaron o que ten que ver coas atencións aos veciños. Pero queremos coller ritmo de cruceiro económico, queremos arrancar xa pois a traballar xa que escoitamos ben aos veciños, pois que intentemos darlle solucións aos seus problemas, que é, bueno, pois o día a día o fin das administracións en xeral e da administración particular, que é a administración local. Para sacar adiante políticas, evidentemente con maioría, pues, pero hai comunicación co resto de grupos? Sí, teño que falar, a ver, teño que falar ben de todos os grupos políticos. Somos, ademais, todos os grupos políticos estamos na treintena, nos 30 anos, coincidimos todos os líderes, coincidimos no instituto, menos Mar Blanco, que xa é un poquinho máis maior, pero o líder do Partido Socialista, o líder do Bloque Nacionalista Galego, coincidimos, somos da quinta. Eu son o máis xoven, pero ao ano seguinte xa é o líder do PSOE, Luís López Bueno, e o ano seguinte é o líder do Bloque Nacionalista Galego, Xoán Raíces, os cales, bueno, somos da quinta, somos unha corporación xoven, e eu creo que, bueno, somos capaces de estar de acordo cos temas importantes, e sí que lle boto un pouco en falta que a veces pues, se faga política non unha política útil, sino unha política un pouco, bueno, pues, de oposición non útil, que fai embarrar o terreo de xogo con temas que non son importantes e que non están pues, nos temas importantes que igual teñen que identificar iso, que nos premia a nos como goberno serio, que escoitamos e que priorizamos segundo o que nos trasladan os veciños e veciñas. Vale. E xa derradeira, polo menos neste turno de palabra, de conversa, de conversación fluida, explicando moi ben cada un dos detalles. Preparado para 13 anos de alcalde, mínimo? Bueno, a ver, teño que decir... Se emula o anterior, claro. Teño que decir, bueno, para min o anterior era un referente, é o pai, digamos, un pai político que me ensinou moitísimas máis cousas das que pensaba que sabía e sí que si certas solvencias entrou en estes 5 meses gracias a información que parece que non che dá, pero sí que estando ao seu lado, pois me dou, ele e os meus compañeiros e me sigue dando, sempre cando necesitas. E unha vez metidos no lío, descubrín que sí que me gusta, estou moi cómodo, gustame moito o trato cos veciños, a cercanía, son un municipalista de pro e, polo tanto, además un namorado do meu concello. E o que é mellor que aproveitar a oportunidade que me dan para transformalo, para melloralo e para atender calquera petición máis grande ou máis pequena que teña dos veciños, e o cal é o que me reconforta cando me din, durmes ben? E digo, sí que durmo ben, e quizás sexa porque, porque os problemas que van xurdindo no día a día van buscándose solución e vamos facendo unha xestión que sí que me gustaría prolongar no tempo, sempre cando os veciños vexan que vale a pena. E para min, entregarlle os mellores anos da miña vida ao Concello da Estrada, vai a ser unha satisfacción grande, e non me poño meta, nin 13, nin máis, nin menos, pero sí que emular o meu antecesor, me gustaría moito. Unha vez metidos no lío... Queda legislatura aínda para facer moito. Para facer moitas cousas e agardemos de que sexan moitas máis as cales nos confíen os veciños. Acábame de dar un titular, eso é que ten a conciencia tranquila, durmo ben. O alcalde da Estrada durme ben. Durme ben. O sea, que isto é un titular en sí mesmo, ¿no? Conciencia tranquila e con moitos proxectos que temos en mente que estamos buscando financiación para que sexan moi pronto realidade e que sexan, unha fronteira de oportunidades para o noso municipio, para eses 20.000 e pico que somos na Estrada e que agardemos que sexamos máis. Pois iremos contando o día a día, sempre que se poda, do Concello de Estrada, un concello que xa visitamos en algunha que outra ocasión, casi todas as festivas, gustanos moitos a festa, estivemos na Rapa das Bestas, estivemos en outro contexto. Intentaremos visitar sempre que se pode o Concello da Estrada e estamos convencidos que o propio alcalde, Gonzalo Louzao, Concello da Estrada, tamén nos visitará sempre que poda. Un placer, de verdade, gracias. Gracias por achegarnos a que os concellos que somos do interior, porque podamos explicarlle a xente o que estamos facendo, que podamos poñernos no mapa e que podamos convidar a xente a que nos visiten a nosa hostalería, comercio e os nosos recursos naturais e turísticos que temos en 51 parroquias que son maravillosos. Pois graciñas, alcalde, por vir. Moitísimas gracias a vos por invitar.